Lugo reafirma o seu compromiso coa vaca rubia galega. Dende a deputación volveuse a firmar un convenio en colaboración con a Cruga e co que se destinarán 170.000 euros para a recría desta raza autóctona na granxa Galloso Castro. Trátase dunha nova axuda de algo máis de 170.000 euros para continuar coa recría de exemplares de raza rubia galega nas instalacións da granxa Galloso Castro mellorando xenéticamente e cadando unha cabaña de candeira de rubia galega de altísima calidade. Dende a Deputación inciden no aforro de máis de 2 millóns de euros e un aumento dos beneficios para profesionais do sector dentro da provincia de Lugo. Para os meses que dura este proceso, os gastos por cabeza rondan os 1.500 euros, unha cantidade que grazas a este convenio se pode reducir. Os millóns de euros, os criadores lucenses, e beneficios de 2,2 millóns de euros para o sector, ademais da promoción da excelente cabana que temos na nosa provincia. A Cruga mostrase moi satisfeita coa nova colaboración que permite a expansión da raza autóctona e a mellora da calidade dos animais. Desde a Cruga estamos moi satisfeitos pola colaboración da Diputación, que gracias a eso a rubia gallega vai pa diante. E con eso evitamos que pa Galicia que non veñan outras razas foráneas, porque antes de ter esta colaboración ca Diputación, viñan moito ganado de outros, de outros sitios. A provincia de Lugo é a que conta con maior número de raza rubia galega dentro da comunidade autónoma, superando o 75% de todas as cabezas. A Cruga e a Deputación esperan un éxito similar ao da primeira firma.